No día a día, todos nos facemos moitas preguntas sobre unha morea de cousas. Os científicos son as persoas que se adican a resolver todas esas dúbidas e preguntas. E como o fan? Pois usando o método científico. O método científico consiste nunha serie de pasos ordenados que nos permiten atopar respostas acertadas a esas preguntas que nos facemos. Imos agora a enumerar e explicar eses pasos do método científico. Paso 1. Facémonos unha pregunta. Por exemplo, que pasaría se deixo caer un ovo sobre unha almofada dende o primeiro andar? Paso 2. Procura de información. Por exemplo, vou a internet a unha revista e busco información sobre a pregunta en cuestión. Paso 3. Propoño unha resposta. Por exemplo, segundo a información que atopei, agora propoño unha resposta que neste caso me di que o ovo non rompe. Paso 4. Observo ou experimento. É dicir, uso a observación e a experimentación. Observamos cando vemos algo como pasa, como sucede, que acontece cando se repite. Experimentamos cando usamos diferentes materiais para comprobar se a resposta que din é correcta. Por exemplo, tiro o ovo máis dunha vez e comprobo se sempre pasa o mesmo ou soamente ás veces. Paso 5. Analizamos os datos e sacamos conclusións. Por exemplo, unha vez feito o paso 4, xa podemos chegar a conclusións acertadas sobre a pregunta inicial. Neste caso, o ovo rompeu unha vez de 3, en función da dureza da almofada. Paso 6. Difundimos as nosas conclusións. Por exemplo, escribo os resultados nunha web de ciencia para compartilos co resto dos interesados no tema. Como podemos ver, os resultados no paso 3 non son os mesmos que no paso 6,
xa que no 3 non tiveron en conta a variable da dureza da almofada. Dámonos conta de que o traballo dos científicos non sempre é descubrir novas cousas, senón tamén completar con diferentes opcións os estudios feitos previamente por outros científicos. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Facemos memoria. Enumera os 6 pasos do método científico. Xa o sabes. Pois vexamos a solución. Estes son os 6 pasos. 1. Facémonos unha pregunta. 2. Procuramos información. 3. Propoñemos unha resposta. 4. Observo ou experimento. 5. Analizamos e sacamos conclusións. E 6. Difundimos os resultados. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.